abaixo, e non querían participar. Ben, o seguinte ano volvimos, Graciano xa cortara o pelo, xa non tiña chupo de coiro, xa era un taxista agiadiño como o seu pai, en fin, canto talento se perdeu por esa falta de sensibilidade para a cultura. Isto era unha constante, estes exemplos de encontro brutal foron constantes neses anos, para min, absolutamente maravillosos. Pero que pasa? Que, claro, para a cultura oficial sempre fomos unha cousa extraña, que sempre estaba nas marxes, pero cada vez que viña alguén de fora chamaba a atención. O que máis chamou a atención, xa saiu citado no documental, foi a Manu Chao. Chegou aquí buscando as súas orixes, logo falarei máis del, tanto lle chamou a atención que montou un espectáculo, unha grande festa no ano 98 que lle chamaban a Feira das Mentiras, en Compostela, que era un encontro de músicos franceses, italianos, de media Europa, cos músicos galegos, e sobre todo coa xente poderosa e vehemente, coa xente maior, os verdadeiros artistas de aldea. Lembro, por exemplo, nese encontro que tocou Xavier García, tocou Mau Mau, do Piamonte, a actuación dun conxunto de Soutelo de Montes que chamaban os diplomáticos do acordeón, os auténticos virtuosos. Era un conxunto de grandes tocadores e grandes comedores. De feito, a un deles, o clarinetista, puxeron-no fora porque comía mal. Unha vez foron a Cedeira e foron pedir percebes e este traía a comida da casa, entón puxeron-no fora, directamente. Ben, pois actuaron no medio desa miscelánea cosmopolita intercultural, triunfaron dunha forma absolutamente definitiva, despois foron cear a cea que lles deron os franceses, como dicían eles, unha sopiña e tal, e logo directamente tiraron para unha churrasquería. Esa necesidade de comer ben e alimentarse ben. Pero antes da Feira das Mentiras, que, por certo, creo que se vai facer unha nova edición, agora, se vai todo ben, porque a Semana Santa, en Monforte, fomos nós, os galegos, coñecer o que se facía por medio de Europa. Entón participamos nunha serie de festivais en Cataluña, en Barcelona, e en Lyon, en França. En ese festival, no Festival de França, acompañounos unha grande artista que se chamaban Xosefa de Bastavales, unha pandereteira que vive nese lugar en Bastavales. Sabedes que Manu Chao mercou unha casa, e na casa do lado estaba a señora Xosefa, grande artista, grande pandereteira, que como Manu Chao non tiña teléfono, daba o teléfono dela, e entón tardou 4 días en aparecer por ali, e cando chegou había tantas mensaxes que dixo Xosefa, mellor dito a súa filla Nina, dixo: "Aí ven o desaparecido". El colleu recortes e fixo unha canción que di: "Me dicen el desaparecido, cuando llega ya no está". En fin, entón fomos ali tocar a Lyon, nunha carpa espectacular, música magrebí, tamén había música irlandesa, estábamos os galegos, un ambiente así punky moi potente, circo, etc. E a idea era que no medio da actuación dos diplomáticos se ixe a señora Xosefa coa pandeireta e tocase un par de cancións en plan música étnica, entre aspas. Pero que pasou? Equivocouse ou equivocárona, en vez de sair no remate, saiu no medio dunha actuación que estábamos todos bourando con tanta forza, e ela, en vez de, no lugar de sumirse, puxose toda a fouta, toda a crecha, empezou a tocar, empezou a bailar, que ao remate de todo, a xente toda berraba: "Xosefa, Xosefa, Xosefa". Ela non sabía moi ben onde estaba. O público, insisto, xente do Magreb, xente de Irlanda, xente francesa, non sabía moi ben onde quedaba Galiza, ni pouco ni moito. Pero había esa comunicación maravillosa que traía este artista, insisto, absolutamente grandiosa. De feito, no remate, viñan todo o público, ou moita xente do público, viña a darlle un bico, e dicíalle, claro, dicíalle cousas en francés, e Xosefa sempre comentaba: "E la tuya por si acaso". Porque, a ver como vai ser o conto. Ben, pero citei o... E sí, a partir daquele momento, tamén se comentou no documental, xuntámonos os rapaces, facemos esta historia, e empeza a aparecer xente que di que fai literatura bravú, no sentido que conta cousas da ruta, cousas... Porque tamén outro elemento creo que é importante, e que é unha causa aberta, é orgullo da aldea. Orgullo da aldea, todos somos da aldea. Todo certo que a maior parte dos que estamos aquí, os vosos pais, os vosas nais, os vosos avós, as vosas avós viñeron da aldea. Que ocorre? En vez de valorarse ese vencello coa aldea, sempre nos están poñendo un muro entre as dúas realidades. E a aldea sempre é o negativo, sempre é o triste, a cidade sempre é o futuro, a aldea é o galego, o futuro é castelán. Foi unha subversión, dicir, non, a aldea tamén pode ser o centro do mundo. E un momentiño, tanto que se fala de mestizaxe, de cosmopolitismo, cosmopolitas nós. Porque todos tivemos un bisavó que estivo en Cuba, ou todos tivemos unha avoa que estivo na Argentina,
e que che fala desas amplas avenidas, ou do Mar Caribe, ou un familiar que estuvo en Alemanha, ou alguén que anda embarcado e que che conta de como é a vida en Antuerpe, o nove en galego do mar de Amberes, ou en Capetón, de Cape Town. Poñer en valor todo ese patrimonio creo que é un objetivo central do noso traballo. Ben, perdíme un pouco, pero sigo falando daqueles anos e deses encontros brutais. Volvo a Manu Chao. Como comentei no documental, Manu Chao viña home absolutamente desfeito, acabado. Era a época no que rematara Mano Negra, non sabía que había a facer, e viña a Galiza buscando as súas orixes, buscando a terra do seu pai, como sabedes, naceu en Vilalba. E estaba triste, dicía, mira, xa comentei ali, comentoume, mira, con Mano Negra fomos a Xapón, tocamos en Xapón, deste lado, tocamos en Xapón. E logo fixemos unha xira con Iggy Pop nos Estados Unidos de costa a costa. A música que se escoita en Estados Unidos, a música que se escoita no Xapón é exactamente a mesma. Este mundo é demasiado triste, este mundo é demasiado aburrido. Este mundo é demasiado triste, este mundo é demasiado aburrido, ata que Manu Chao coñeceu, xa o vistes, a Pinto de Herbón. Pinto de Herbón, de oficio pimenteiro. El sachaba no pemento e cantaba, e alguén lle dixo que o que estaba facendo era rap. A primeira peza foi unha peza de amor, poesía telúrica, estilo Novoneira, de amor á terra, en concreto aos nitratos da terra, unha marca de nitratos que lle chaman o Nitramón 15-15-15. Eu digo Nitramón e vos decides 15-15-15. Nitramón! Bueno, un pouco de vehemencia, é a hora da sexta, pero Nitramón! 15-15-15, Nitramón! Nitramón! Ben, as cousas van entrando en vara, que dicía outro. Despois fixo unha canción protesta, poesía social, historia de literatura resumida nunha gorxa. Como non lle tapaban as fochas da estrada, escribiu unha carta ao conselleiro da COTOP, ao finado señor Cuiña, e como non lle facía caso nin pouco ni moito, armoulle esta repichoca que dicía: pavimentame, Pepe Cuiña, pavimentame, hazme tuyo una vez más, tengo el carnet del Partido Popular. Pavimentame, Pepe Cuiña, pavimentame. Poesía telúrica, poesía canción protesta, poesía social, e por fin lanzouse a unha estética futurista, o esplendor xeométrico, o esplendor das máquinas, e armoulle unha repichoca ao maior invento da humanidade. Por favor, xente competente, cal é para vos o maior invento da humanidade? Aquí xa sabedes todo. Efectivamente, Pinto de Herbón armoulle unha peza a motosserra, que agora si pido que cantedes comigo e coreades na súa honra. Cando vos indique, decide única e exclusivamente a motosserra! Facemos unha proba, 1, 2, 3. Afinadiño e todo, un pouco máis de forza. 1, 2, 3. Era miña única ansia a motosserra de color laranxa. A motosserra, eu con ela era un experto, ia pro monte, deixaba o deserto. A motosserra preguntoume a Garda Civil, es una Husqvarna ou es una Steel? A motosserra chegou un día da desilusión, cando a motosserra non pasou a revisión. A motosserra con palmas, la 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 la. A motosserra, moi ben, un aplauso para vos. Ben, pois, agora que xa liberamos as vosas cualidades canoras e que xa temos ben ubicado quen é Pinto de Herbón, compre relatar o encontro brutal. Manu Chao andaba triste, Manu Chao andaba deprimido, dicía que este mundo é demasiado monótono, demasiado aburrido, ata que Manu Chao coñeceu